A Xunta reclama máis protección para o sector primario e para o marítimo pesqueiro fronte ás decisións que se están a tomar a nivel estatal e europeo. As conselleiras do Medio Rural e do Mar trasladaron ao Goberno as principais preocupacións dos sectores. A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, participou por vía telemática na Conferencia Sectorial de Agricultura e Desenvolvemento Rural e no Consello Consultivo de Política Agrícola. Nese foro exixiu ao Goberno Central que reforce os controis fronteirizos ante o acordo entre a Unión Europea e Mercosur. En primeiro lugar, pois no que se refire ao tema do Mercosur, como saben, os gandeiros pois están a manifestarse por diversos puntos de Galicia, especialmente pois en Ourense e Lugo, pero tamén Coruña, pero non só aquí, senón no resto de España, porque é un acordo que preocupa moitísimo e que causa incerteza no sector agrogandeiro e nós sumámonos pois a esa preocupación. Por o tanto, lle pediremos ao ministro que medidas ten pensado implementar o Goberno de España no caso de que se poña en marcha pois os acordos deste tratado, é dicir, que medidas de control van a establecer a maiores das xa existentes nas fronteiras de España para controlar canta produción deses países do Mercosur entra en España e en que condición. Gómez advertiu da incerteza que este acordo está a xerar no sector primario galego e insistiu en que calquera produto que entre en España debe cumprir os mesmos requisitos sanitarios e de produción que os dos agricultores e gandeiros europeos. Ningún produto que entre en España teña unhas condicións inferiores ás que teñen os producidos aquí. É dicir, que cumpren as mesmas exixencias que teñen que cumplir os nosos agricultores e gandeiros. E iso é algo que lle demandaremos, é algo por o que estamos nós tamén preocupados, non? No ámbito da política agraria común e de cara ao novo marco financiero plurianual 2028-2034, María José Gómez reclamou que os 45.000 millóns de euros anuais propostos pola Unión Europea se destinen directamente ao sector primario. Ademais, pediu que o Goberno Central reserve para o PAC o 10% do Fondo Nacional correspondente ao chamado Obxectivo Rural. Nesa carta dende a Unión Europea se falou de 45.000 millóns adicionais. Exixiremos que eses 45.000 millóns vayan enfocados directamente ao sector primario e tamén ese 10% adicional do que se falaba pois que o Goberno de España o destine ao sector primario, non? A esa parte coñecida como PAC que vai directamente aos produtores, non? A conselleira do Mar, Marta Villaverde, participou por videoconferencia na Conferencia Sectorial de Agricultura e Pesca e no Consello Consultivo de Política Pesqueira. Ali trasladoulle ao ministro Luís Planas as impresións de Galicia sobre as novas medidas de control da pesca. Villaverde criticou a incerteza xerada no sector polas novas disposicións e asegurou que se poderían ter evitado os sobresaltos que levaron a frota a mobilizarse. Ademais, reiterou o apoio da Xunta aos profesionais do mar. O tema máis de actualidade é a aplicación do regulamento de control que levou a parada, levou a amarre de toda a flota, xa non solamente en Galicia, sino a toda España, precisamente polo desproporcionado das normas que había que cumprir para a frota artesanal, que é o 90% da nosa frota. E, sabemos que onte houve unha reunión, onte chegouse a un acordo de flexibilizar mediante unha resolución da Secretaría Xeral de Pesca esas medidas. Todavía non temos unha confirmación oficial, toda a información que temos é por parte do sector e por parte da prensa. Esperamos que hoxe o ministro nos traslade ás comunidades autónomas que non fomos invitadas a esa reunión, que nos traslade os extremos acordados e as características das instruccións que se van a dar, xa que a Consellería e a Comunidade Autónoma de Galicia ten competencias tamén de control, saber en que extremos se están acordando. Villaverde interesouse ademais polo atraso na creación dun grupo de traballo sobre o novo marco financiero plurianual e trasladou a preocupación do sector conserveiro galego pola decisión de Marrocos de suspender temporalmente as exportacións de sardiña conxelada. O marco financiero plurianual, nos desde o 15 de outubro que tuvemos aquela conferencia sectorial e onde se dixo que se iba a formar un grupo de traballo, todavía non temos noticias sobre a formación dese grupo de traballo. Tamén pediremos información porque creemos que igual que se iniciou en medio rural esas labores de traballo e de construcción dun marco financiero que se adapte ás necesidades dos gandeiros, tamén é necesario iniciar ese traballo para a pesca e para o sector marítimo pesqueiro.
A Xunta insiste na necesidade de que o Goberno central teña en conta as particularidades de Galicia e adopte medidas que garantan a viabilidade do sector primario pesqueiro, claves para a economía e o emprego no país.